Comeza a portería. Buenas tardes, aquí estamos unha semana máis aquí na televisión do Carballiño para un programa máis. Esta semana vai ser un pouquiño máis feliz para algúns e para outros pois vai ser máis complicada, pero bueno, como vedes hai dúas sillas libres. Leo, boas tardes. Buenas tardes. Guerra, boas tardes. Boas tardes a todos e a todas. Roberto, boas tardes. Voltamos. Teremos que felicitar aos nosos invitados, non? Aos nosos compañeiros, ou non? A quen? Chema, Lorena. A ver, tenemos que felicitar, non? Polo ascenso do Deportivo, non? Moi ben. Felicidades. Un turco aquí. A ver, eu non me levantei porque teño a perna un pouco... Ten algo de artrosis. Teño a perna viguesa. A perna e... Chema, ten algo de artrosis. Sí. Outro día estuvemos xantando, que tú non viñeches, e ti tampouco. Porque tens que pronar, cheo, tengo que dar unhas clases de fútbol veterano. Entón, fixeron un agasallo en Pazos de Arenteiro, que é unha cousa así que é moi habitual nas casas. E aí quedou, sí, pero reconoceron e dironlle aí un agasallo e aí quedou na casa. Bueno, así, a terra das tellas. Estella, sí. Bueno, vamos a comenzar polo Deportivo, que a noticia deste fin de semana, non? Contentos, non? Peña, dime. a non levantarse, Roberto, me recordou ese sector de Balaídos que pitó a Aspas cuando hizo referencia a la posibilidad de que el Deportivo ascendiese. Non se levantou? No, Bueno. a ver. No sé, el problema de rodillas, ¿sabes? A ver, estou padecendo unha... Le pitaste a Aspas, tú non, le pitaste a Aspas. Si lle pitei. Cuando Lle podemos pitar a un dos millores xogadores que leva pasado Pero por cuando Aspas España. hizo referencia al Deportivo, un sector de la afición pitó un poquito. Bueno, porque sempre hai xente reacia, non sabes? Non... A ver, nesto do fútbol hai que ser deportistas, é dicir, Roberto da rodilla é mentira, porque o vino eu bailar o sábado á noite e o domingo, é dicir, non é deportista, o sea, tens que reconocer que o Deportivo despois xa de 8 anos fixo unha campaña sobresaliente e subiu, aí se levantar e aplaudir. Pero se eu quería que subiran. Bueno, pero vamos falar do Deportivo, que temos aquí aos nosos compañeros, están moi contentos, porque o Chema vino onte, iba na primeira parte, ibas contentísimo. Bueno, te acordas que che pasamos por un sitio e pitamos, che iba todo... Bueno, porque eu quixen ir a Valladolid, pero non din conseguido entradas, non había, é dicir, foi multitud de xente, creo que 5.000 persoas fora. Estaba Valladolid, ou se hace hora sempre de así, estaba... Con independencia de os outros equipos, o Deportivo ten unha afición moi potente, non? Está moi involucrada. E eu, o que fixen onte, fun á casa da miña filla, que eu non teño a posibilidade de velo na tele, ali, e estaba ali, pero non o di imposto. E baixei no soldado, baixei sin cartos tamén, por certo. Dice que estou xin tamén, non? Sí, por certo, dice, no, despois fun a pagar, non te preocupes e tal. E isto ven ali, e foi moi emotivo. Para min é moi emotivo, porque lembrome, pois moitísimas etapas de situacións similares e non tan boas tamén, porque eu vivín todo, vivín o bo e vivín o malo. E lembreime de moitas, lembreime de Xuso do Jaguai e de Vilela, cando fóramos ali, que xa non están connosco, e hai unha foto que un día lo trae por aquí, que fomos a Madrid cando fora o do Valencia e... Non fora do Centenaraz? Non, ese foi outro, pero fomos ali. E, bueno, e lembreime destas cuestións, e como sou xa vello, pois xa me fago máis emotivo e máis así. Pero, bueno, eu creo que podemos estar satisfeitos, eso eu creo que é bo para o fútbol galego e para as cidades, para Vigo e para Coruña, unha cousa moi boa, que casa ese partido de rivalidade con Independencia, e cando veñan todos os equipos, evidentemente serán benvidos, como non pode ser de outra maneira. Pero si é bo para esa competencia que sempre se fixo. Hai algún roce, como comentábamos antes aquí, pero son anécdotas. A cousa é moi importante que estén os dous equipos en primeira división, e que podamos ter eses derbis que son moi atraíntes para todo o mundo. Lorena? Verdad, Lorena? Sí. Bueno, por suposto, moi contenta non dese ascenso. Eu vino na casa porque pero moi contenta, a verdade é que pensei que iba a ser máis complicado o partido, que se iba puxose bastante de cara desde o principio. A primeira vez que chegamos non suele ser o habitual no Depor, pero a primeira vez que chegamos marcamos. E, bueno, por suposto, contentísima
e para o ano non está tan contento porque para o ano sabe que eses 6 puntos dos derbis non os vai ter o Celta, non? Pero son 8 anos, non? 8 anos, fai 8 anos que vai xar o Celta, non? Fai 8 anos o Depor, sí, 8 anos nos que chegamos, pois eso, a primeira federación. Eu me recordo cando xogaba o Depor cuarenteiro que me decían, pero como vas do Depor? Si... E digo, bueno, sempre fun do Depor e seguirei sendo, non, onde este. E eu creo que o máis que merecido polo equipo e sobre todo tamén por afición, porque independentemente onde estivo, eu creo que demostramos que estamos aí sempre e moi poucos equipos lles pasaría eso chegando hasta onde chegou o Depor. E estes anos, perdón que vos interrumpa, estes anos hubo de todo, hubo situacións moi malas. Eu lembrome un ascenso con Mallorca que perdimos para subir, outro co Albacete tamén, en fin, lamentable, non? E, bueno, eu creo unha satisfacción, pero eu creo que para todo o fútbol galego e para todo galego e galega, pois ten que estar contento. De todas formas, al margen de que para Galicia é bueno, y por más que le duela a Roberto, no olvidemos que solo hay 8 equipos que ganan en Liga Española. Sí. Uno de los 8 es el Deportivo. Sí, sí. Yo creo que... Eso doy yo do Roberto, Eso. Pero Roberto ten Intertoto, non? Sí. Y por historia, el Depor tiene que estar en primera. Eso es muy importante, O solo 8 equipos ganaron la Liga. Casi nada, Y eso súmale que en masa social quizás el Deportivo tenga la segunda o la tercera mejor afición de España. Sí, como afición. O el Atlético de Madrid o el Sevilla. Sí, no, había serio, cando estuvo o Depor en primeira red, como estaba Riazor, ya a xente que desplazaba a todos os campos da primeira red. Guerra, que? Julio, que? Está moi pensativo. No, estás contento? No, moi contento. Eu alegro sobre todo polo fútbol gallego, sobre todo polos dos compañeros que disfrutan moito do Deportivo, que houbera subido, ten outra meta complicada que é manterse e facer equipo para poder competir en primeira división. E tamén quero compartir con Roberto porque é o segundo ano que tamén co Celta se clasifica para... E iso falamos máis tarde. Bueno, pero quero dicir que estou resumindo eso porque o fútbol galego está pasando un momento de sobresaliente, o sea, tanto Deportivo como Celta. Entón hai que disfrutar os momentos porque isto non é fácil de que se volva a repetir. Sí. Home, Está moi caladiño hoxe. No, eu estou deixando que faledes, explayedes e agora vou eu. Agora vai a ver. E vou tratar de ser breve. A ver, claro que me alegro de que o Depor... A ver, non me alegro desa forma efusiva como a eles, lógicamente. Alégrome por Galicia, porque vai haber un derbi, porque hai outros derbis en España e que polo menos vai haber un derbi galego. Non me levantei, pero non viñen de celeste, veño de azul, o sea, que tampouco, oye, en algún guiño vos fago, non? O sea, non é tal. E está claro que, bueno, oye, que bonito que... De tanatorio. Bueno, fue unha mañá pero o tema está claro, non? Como dixo o amigo Guerra, pois oye, non quero sonar que sone feo, non, pero bueno, nos estamos en outras etapas, voltamos a Europa, entonces, pois... nunca se sabe, ano Depor... No, claro, a ver, o único medo que teño é que nos toque o calendario, sabes? Que nos toque despois de porque vai estar a Juventus, vai estar o Milán na Europa League, e que nos toque despois de un partido coa Juventus, e que despois veña o Depor, porque aí é onde poden ter algún, bueno, sabes? Xa estamos con excusas. Xa estamos con excusas. Pero eu creo que esta tempada, eu creo que foi importante que o adestrador do Depor botou moito da canteira, contou moito con rapaces da baixo. Foi cuestionado toda, sobre todo a última parte, eu non entendín por qué, é dicir, saliulle ben. Contou con moitos xogadores. Sí. E tirou algo o rapaz o camerunés que estaba no Fabril, que onte foi un... Non sei cantos goles marcaron, pero... Os que sean, pero además que un portento físico. É un dianteiro, además combativo, baixa o balón moi ben, colabora cos compañeiros e meteu 2 golazos. Sí, porque eu cando a lesión de Mella, sí, dixen, isto vai notar moito Deportivo, pero non a notou. Non, aí estuvo moi ben nos campos. A súa lesión de Pugui. Sí, que está arrastrando. Pero o Depor, desde os últimos partidos, vinlle moi bons partidos ao Deportivo. De hecho, creo que el Deportivo es el equipo que mejor acabó la temporada. Eu creo que sí, Sí. Porque, eu creo que aparte nos deu un sprint final impresionante,
tanto onte como nos últimos partidos unha lección de que estamos comprando xogadores e ao final o que nos deu as últimas vitorias foi o que temos na casa. Sí. Vilensongo onte, o outro día Noé Carrillo, Jeremai, Mella. Quero dicir, eu creo que a Villares, canteira que son xente da casa. Claro, eu creo que non está tamén Altamira ou algo así, non? Altimira, pero bueno, ese non ven da canteira. Non ven da canteira, non. A ver, No, pero bueno, sí que foi como xogador que fun non a esos niveles, non? Lógicamente. Eu creo que o que fixo o Deportivo non é que xogara ben, é que coa cabeza pois psicológicamente foi mellor que os demais. Sabía o que tiña que facer, sabía que tiña que conseguir os 3 puntos. Tú mira que maneira ten de darlle a volta todo. Sí, darlle a volta. No, oye, esa é a miña apreciación. Para valorar o que fixo o Deportivo. No, mira, o éxito do Deportivo xa che resumeu en 3 segundos. É dicir, o colectivo seguiron ao míster. Pero o míster en diciembre estaba cuestionado, Xa, pero aí está o éxito do Deportivo, é dicir, estaba cuestionado. Criticaban os resultados, criticaban a maneira de xogar. O míster traballou o colectivo os xogadores que confiaran en él, seguiron e ao final o Deportivo pensa que o ascenso logrou uno máis como visitante como que local. É dicir, ganou moito, xogaba moito mellor fora da casa que na casa, sería pola presión ou polo que fora, e ao final pois quitaron resultados moi importantes. E ora estes últimos partidos, pois eso xa case o adestrador é como un psicólogo, xa non lle tens que explicar moitas cousas porque xa van ir os solos da xa van tiñan a flecha para arriba. Sí, entonces eso pues vale, yo le tenía mucho miedo al último partido. Dije, sé que juegas en el último partido con Las Palmas puede entrar sí. el miedo escénico. Hombre, claro. Mira lo que pasó con el Pontevedra, lo que pasó con el Girona, lo que pasó con el Milán en Italia, jugando en casa contra un equipo que no se jugaba nada y quedó fuera de la Europa League, de la Champions. Pero neste caso, Leo, son situacións un pouco... Sí, pero ayer las dos opciones en la primera... Pero creo que onte en que perder o Depor perdeu... Ya, pero bueno, con eso no puedes contar. Sí, perdeu o Almería. Pero aí, eu creo, a ver, así como falamos de que Guerra falou de que todos foron na mesma dirección, eu falei da parte psicológica, que creo que é moi importante, porque hai que estar, sabes, coa cabeza centrados no que hai que facer, hai que ter suerte, lógicamente, e eu, por exemplo, retrotraigo ao meu equipo, o mellor equipo de España, o Celta de Vigo, que cando en aqueles anos nos que nós vivimos como vos esa baixada aos infernos, estuvimos casi a punto de baixar máis alá do inferno, se non é por unha persona que se chama Iago Aspas, que marcou 2 goles, e non baixamos a primeira ref, se non hubiéramos estado como a vos, e que sabe o que hubiera pasado. A afición que ten o Depor non é por nada, Robert, pero... A ver, aí sí, a ver, eu non son anti... como estaba Valladolid onte. Eu non son anti nada. Home, se me poñen un tanque, teño aquí un misil antitanque, eso me disparo, ya non, porque senón... Quítale el agua que les queda máis. Me queda beba máis. Pero eu non son anti nada. Pero mira, a reflexión... Eu non son anti... A reflexión que facías antes. Os tanques. No, a de que salían as cousas, mira, vexen onde van todos xuntos, sabes cando é? Cando un xogador da canteira sube e destaca. E por que eso? Porque os demais están a tirando carro e contagian pues, os que... Porque o chaval como se chama? Ensongo. Son boísimo. Vale, son portento físico, claro, pero ese rapaz está destacando gracias ao bloque que ven detrás. Y le deja en el banquillo al máximo goleador del Deportivo, el chaval de origen marroquí. Sí, Zaka. A ver, ten moito mérito do entrenador, porque tamén apostou polo porteiro. Sí, por Álvaro Ferro. Sí, porque Jeremai acabou con 11 goles de asistencia, me parece. Sí, máis ou menos, sí. Máis ou menos, polo que mire os mirando nas estadísticas. Para min un dos millores é Soriano, foi Soriano durante esta tempada. Me parece. Sin duda, eu creo que tamén. E logo eu creo que na segunda volta o fichaxe que decías tú antes de Altimira, eu creo que tamén foi... Deulle un plus. Pero sobre o que me hablaste sobre o tema da afición. ¡Cuidado, tanque! No. Sobre o tema da afición, oye, eu reconozco
que se vamos ao Celta de segunda división, oye, a mellor afición a mellor afición a do Deportivo que a do Celta, porque aí en primeira ref estaba des 20.000 ou tal, non sei que. Claro. Eu recordo estar en segunda división co Celta, éramos 6.000 e pico. Que pasa? Ahora, con esta presidenta, que é unha gran presidenta, a mellor presidenta dos clubes que hai en Europa ou no mundo. Inteligente, non? Pois está, que? É unha mujer inteligente. Hombre, ten que ser inteligente, ten unha capacidade, ten unha tenacidade máis que moitos homes. Robert, esos son os resultados, pero sí, pero bueno, eso é olvida, pero o que eu digo é a cohesión social que está facendo. Hoxe en día, para facerte socio do Celta, hai unha lista de espera. Roberto, mira, pero creo que a afición... Igual que pasó con el Renteiro, cuando el equipo estaba bien, había muchos socios. Cuando el equipo iba mal, quedan los fieles. En La Coruña, los fieles son 30.000. Eu creo que eso é un dato objetivo. Quero dicir, tú a afición demostrase nos momentos malos, pero cando ganas, todos teñen afición. Eu teño a miña dúda, vouche decir... En primeira ref, cantos socios tiño Deportivo? 20.000, sí, o sea, que incrementou, estuvo incrementado. Esa é unha auténtica locura. 20.000, pero chegando a 30.000, é dicir, un unha caso cousa de en loco. España cun equipo de primeira ref tuvera os socios que tiña que tuvera a masa social que tiña Sí, Deportivo de primeira ref. Hai unha que non, cousa- porque este ano temos un mesmo E caso. asistencia a partidos, Bueno. houve partidos en primeira ref que foi terceiro, 16.000 cuarto... personas, 18.000, sí, é unha locura. A xente que foi de Carballiño a Coruña veu encantada por o tratamento, por aquel... Pois eu fui un ano encantado, porque subín ala arriba, teño vértigo e Ah, bueno, que... claro. Porque o Guerra non das alturas. Home, non sei. Eu contento. Yo recuerdo, sí. yo recuerdo en Primera Federación el Depor hacía más taquilla que algunos equipos de Primera De División. primeira, sí. Sí, porque a masa Taquilla me refiero a asistentes, luego no sé el coste de la entrada, pero asistentes, más gente que en partidos de Primera División. E o presentador tamén pode dar a súa opinión, que eu deixei o carné do Celta para que fora a ver o Arendeiro contra o Celta Fortuna, a ver ti que tal o biche desde ali. No, teño que dicir a verdade. Eso está prohibido. Deixoume o abonodil e o sitio é espectacular, que Roberto ao final, ao intenta nos levar aquí a disfrutar con o Deportivo, que realmente Pero este chaval está vulnerando alguna legalidade, dicindo Chema, eso. estános desviando, Danos conta. Eu estou seguindo o guión O guión que está plantean. máis unha pregunta, si perde o Racing e gana o Deportivo é campeón. É campeón de de Liga. Deportivo. Por eso quinta pode ser campeón de liga, non está. Por vaya segunda volta. Bueno, e iso é para que borriades da Intertó total por ser campeón de segunda división tamén che dan un Pero título. Intertoto Dache unha copa a Intertoto por ser xa campeón. che dixen nun programa que era un torneo de verão. É dicir, como Oye, se faz hai unha eu festa, sei. eu que sei nas Tureses, eu ali no lago, Claro. aí Nunca podemos un veixaron, trofeo, nunca veixaron. claro, pues eso é O torneo de veterano, non? Home, a ver, Non tamén llegues valores. xoguei eu en segunda división en Panamá moitos anos e algún din que era solteiro contra casado, pero eso non ten que Xugaste ver. ao fútbol en Panamá. Home, Xugaste ao fútbol en segunda Panamá. división. Me da que daba un Era carrilero. Chema, como verías tú a tiña Roberto de Carrilero? 42 kilos menos, tiña 42 kilos menos, un 73 de estatura, manexaba dúas pernas. Ambidiestro, era ambidiestro. Os xogadores pagan só, sí. Un fenómeno, O ¿eh? sea, o problema é que ahora, claro, con 51 anos non... Aún tes un par de anos. De margen. Bueno, Hai aquí por veteranos. Home, se me axudo da tella. bueno, hoxe debe ser que hai moito calor, está o ambiente, hai moita tormenta. Bueno, nada, felicitalos Hombre, con Chema, o outro día que fixeches aquí unha promesa, tela que cumplir, sabes que promesa, De ir a Coruña. xa sabes, eso promete. Bueno, eu tamén vamos ir a Vigo. Vamos ir, pero que quedamos? Que vamos ir todos. Pero ¿A Vigo qué? Invitarnos. Home, a ver o partido, Pero claro. nos invitaban, home, non? Claro. Sí ou non? Sí, vamos. Eu Queda- das entradas queda grabado isto. Eu das entradas teño as miñas dúbidas que podo congrir. Ora, de comer, vamos a comer e invito vos eu. Bueno, xa non é pouco. no, Nas As entradas buscamos a No, e visto como comen estes, hai que ter cuidado. Si te invitas carne nos levan, Chema, invitarnos a comer el, Loreno, porque tú otro día dices, cuidado,
Bueno, agora xa para seguir, que xa falamos un poquinho do Depor, vamos a dedicar un poquinho ao Barça, ao da Champions femenina. Bueno, Champions femenina despois. No, bueno, pues entonces xa podemos despedir aos invitados do Deportivo, porque digo, eles entraron, non? Para entrarse co... No, é que digo, como non estaban desde o principio, pensei que viñan solo. Temos que votar, Estamos votando, que facemos? Bueno, o que falaba antes, o Barcelona, o da Champions, que ganou o sábado 4-0 ao Olympique de Lyon, o equipo que está causando... Sí, pero bueno, yo creo que A el resultado primera- es un poco engañoso. Engañoso, coincido contigo. Iban 0-0, con 1-0 tuvieron un mano a mano que lo sacó Anularon un gol Catacol. ao Lyon que estaba fora de xogo. Con 2-0 otro mano a mano que sacó Catacol. Y luego al final, sí, al final a la contra castigó el Barça, pero fue un partido bastante igualado. Sí, a primeira parte estaban totalmente fora de lugar, ojo, lo Sí, que sí, é. na primeira parte- Anularon un gol, ben anulado a parecer, pero cuidadito, Sí, hai que... Bueno, en segunda parte estábamos Leo, Chema e eu vendo... No campo, allí en la grada, viendo el partido. Estábamos vendo a segunda parte, vimos. Sí, pero foi... Esa segunda parte sí hubo esas oportunidades que o fútbol é de momentos, pero o Barça chegou e as que tuvo É o que está marcando... Clavou, É o que está marcando... de volta. Sí. Ben. Pero bueno, Non o de Londres, o Big Ben, no. Cantas Copas de Europa leva? 4, non? 4. Porque o ano pasado perdera e outro ano... Son 6 finales y 4... 6 finales, sí. Y 4 Bueno, e aparte que eso xa o falamos, de que o Barça é un espello o sea, o que é o fútbol femenino, o sea, non só de cara a España, senón de cara, eu creo que ao mundo, sí. Porque eu recordo de que os equipos que empezaron, Estados Unidos empezou co fútbol femenino, tendo un gran fútbol femenino, e creo que ha ido a menos, e agora No, fue menos, fueron a más. Foron a máis os outros países. España, Suecia, Alemania, Inglaterra fueron a más. Foron que antes era Estados Unidos, El era Barça que lo ganaba es, os mundiales. Lo dije el otro día, es un poco la prolongación al fútbol femenino de lo que fue el Madrid en el fútbol masculino. Cuando el Madrid arrasaba en Europa, la mitad de los equipos eran aficionados. Hoy el fútbol femenino va creciendo, pero hay mucha diferencia del Barça al resto. Viches que ben o festexaba Laporta, non? Sí. Juste, non? Sí. Laporta é un fenómeno nas festas. No hubo algo comentar ou non? picos, ni hubo nada, ¿no? No, a verdad que é unha locura o que están facendo o equipo femenino, non? No, es una inversión, es decir, la apuesta del Barça por el fútbol femenino es admirable, ¿eh? Sí. Non, iso co tempo vai saber, porque é moi complicado en tan poucos anos ganar 4 Champions, sobre todo no fútbol femenino. Polo tema de que o fútbol femenino, os equipos cada vez crecen máis, e cada vez vai haber máis competencia. Entonces, moi ben. Bueno, ahora xa vamos a falar un pouquiño daremos un pouquiño, Chema, falaremos un pouquiño do Celta, non? Hai que falar. Volvemos a clasificar para a Europa Hai que League. falar, eu creo que foi impecable a campaña do Celta este ano, impecable a filosofía de fichajes e de tirar pola canteira, que é un reflexo do que teñen que facer o resto, incluído o Deportivo. O Deportivo está no fixo. E sí, bueno, pero non na medida de A Begondo está aí quitando os resultados, que non que a mí o que me extraña é que volvemos ao Depor. Cando o Depor estaba en primeira ref, non tirou da canteira. Cando estaba en primeira ref. Estuvo quitando máis canteiras agora en segunda que en primeira ref. Bueno, porque igual era máis complicado estar ali. Aquí, eu estou con Chema. Aqueles fichajes que traía, claro, pero aqueles xogadores que a primeira ref é unha categoría super complicada. Complicada, sí. Moi complicada. Entonces, se apostas moito pola xuventude, é moi raro que te quiten da primeira ref. Tes que traer xogadores, pero a mellor un bastante, un 80-85%. Non me recordo os nombres que tiña, pero tiña... Pero era xente experimentada. Aquí Lorena se non subías. Pero un chaval da canteira xoga mellor en segunda ou en primeira. Correcto. É dicir, que vas a campos pequenos que a xente apreta moito e que tes que realmente dar a talla. Pero que o Deportivo Lorena botou logo sobre... Aqueles xogadores que tiñan primeira ref, aqueles veteranos, aquele que era Canoso, que non me acordo o nome. Sevilla, pode ser. Salva Sevilla. Sí, que xogaron no Mallorca, o lateral direito que viñera o lateral esquerdo que viñera do Bilbao, que estuvera no Bilbao. Sí, me acordo. Era un xogador. Pero Peña, pero o que che está dicindo, o sea, eses veteranos Xogadores con experiencia eran. Pero non conseguiron nada. Pero lle costaba, tú imagínate, a uns rapaces recién salidos. O sea, tú un rapaz cando quitas dunha canteira, telos que mezclar con xente experimentada e despois xa que haya boa dinámica de resultados. Para que eles salgan, se non hai boa dinámica de resultados, olvídate. É dicir, eso é o caso que estaba falando do Celta. O Celta porque está salindo as porque hai dinámica de resultados, teñen unha idea clara que ven desde abaixo,
e ao final, pues, todo suma. Pues yo no estoy muy de acuerdo. Creo que en la federación hace falta más la ilusión, la fuerza y la velocidad que la experiencia. Bueno. Es mi opinión, ¿eh? Bueno, o Celta está outra vez en Europa League, iso que hai que felicitar a Roberto, Sí, contentos, e dous moi boa xogadores, campaña do Celta, e dous xogadores que foron a que lle selección. poño ao celtistano esta tempada foi a eliminatoria co equipo alemán, como chamamos o equipo Friburgo. Es que ahí, a ver, hablando de eso, ahí estuvimos desaparecidos. Ahí no entendí. Por eso quería decir que a Claudio Grialdes pareceme que é un buen entrenador, pero e debo sorprender, eu poñolle un aprobado este ano. Non lle poño un notable ni un sobresaliente. Un aprobado? Vou decir, A ver, sí, explica, vale. vou decir, Razón. eu non entendí Pero- moita. Mira, empezamos a liga, Pero vete acabando, ¿eh? empezamos No, que temos que ir a publicidade, empezamos a liga, non dábamos gañado un partido en casa, non dan, despois o equipo foi collendo a dinámica, empezamos a ganar moitos partidos fora, tal, pero hai cousas incongruentes de, por exemplo, ganamos o Madrid no Bernabéu, ganamos o Atlético no Wanda, facemos un partidazo co Barça en Barcelona e despois imos ganando 3-0 co Alavés e perdemos 4-3 na casa. Co Oviedo imos ganando 3-1 e perdemos tamén. O sea, son cousas que hai que analizalas de cara á próxima temporada, de que, oye, eso non pode ser. Por E unha vez despois, estoy de acordo con por Roberto. acabar, Sí, e despois por acabar o día do Friburgo, eu creo que estaban cansados tanto mentalmente como físicamente, porque non meteu a xogadores como Williot, que, oye, que a moitos non lle gusta a forma de xogar, pero que son xogadores que che dan unha efectividade. Robert, esos resultados vai no crecimiento do equipo. Bueno, decir, ese resultado danse porque o equipo está crecendo, non é outra cousa, Claro, non é que que faga cortes. un partidazo A ver, que contra o temos que ir a Barcelona. publicidade, Guerra. Vale, Un pues, detalle detalles. fundamental. Aspas renueva una temporada más. Creo que hay que decirlo. Xa hai Sí. que dicilo. Que es E é boa noticia. el emblema, el escudo del Esa Celta. vez por qué, ¿no? Porque Porque quere xogar contra o Depor. Porque quere chegar a Riazor e facer. Lorena, dille algo. Bueno, que chegue, xa o despediremos con gusto. creo que o Depor vai rescatar ao Fran. Bueno, sí. Deixade mirar un poquinho a publicidade, senón vamos matar de... regresamos agora un momentiño e menos a publicidade.